pasa, como serea distancia literaria sabia, literaria esa. Bella, ahora todos juntos en un día tan bonito con esta luz fantástica que temos, a luz que lle gustaba a Loisón de Coruña, da que estaba enamorado. Vamos para o Teatro Rosalía do Castro e con ese grito que ten que ser o berro xa para ser. Sempre Lois, sempre Lois, sempre Lois, sempre Lois, sempre Lois, sempre Lois, sempre Lois. Que vaya adiante a banda e vámonos detrás. Efectivamente era un día moi especial con esa luz coruñesa que tanto lle gustaba a Lois, pero un día que ten moitas máis referencias que teñen que ver con Lois, ¿no? Sonaba agora aí fora pola banda o Pasodoble de Pontareas, o único pasodoble que está grabado pola Royal Symphonic Orchestra de Londres, e estamos diante dun poeta universal. Entón esas cousas se van tocando, ¿no? Van sair este ano varias edicións en outros idiomas de Lois e creo que todo vai tendo que ver. Teño que agradecer a iniciativa que desde o Concello da Coruña se fixo para esta manifestación poética que recolle a mellor tradición da cidadanía coruñesa cara aos seus poetas, ¿no? E todos temos na cabeza certas fotografías que tienen que ver con Curros Enríquez e certos actos que se hicieron nos anos 80 que algúns tiñan lugar neste teatro. Hai dous micros, un está ahora en mans da familia e outro está en mans de Cesario Sánchez Iglesias, o presidente da Asociación de Escritores en Lingua Galega, e ese micro eu quixera facer algo asambleario. Sigo os pasos do sangue no meu corpo e coa unlla do meu dedo máis firme abro un sulco vermello en media lúa na vea que me acolle tan azul. O certo é que teño a impresión ás veces que se fai máis patente cada día de que pese as evidencias en contra debín morrer de aquela. Revisando os danos, a man dereita do corpo, a man esquerda á esquerda, en plenas facultades. Teño mala sorte. E por primeira vez, desde que souben que aínda respiraba e seguía vivo, sei o que sentirme de non estalo. Interrompido na mellor estea, cando estaba soñando un soño idérmico de paixón e beleza,
cunha seria distancia literaria e sabia. Epitafio. Cuspídeme en riba cando pasedes por diante do lugar no que eu repouse, enviándome unha únida mensaxe de vida e de furia necesaria. Oración. Amarte, vida, amarte case sempre, aínda que sexas dura e leves entre medias, piedade e odio intermitentemente. De conversa ultramarina, cada vez vou sentindo máis e máis o desexo de rebaixar en serio o nivel social. De que parte estou, pregúntasme, cravando en min a túa pupila azul, da mesma que crin estar sempre. Perspectivas anónimas en sombra, nivel de fume e fluxos do deforme. Lévame ao encontro máis privado con Hölderlin. Amósame a carta inédita de Rilke. É que un segundo antes de renderme, vaya tamén comigo a imaxe do que fun cando era outro. A casa de Bernal era a primeira, entre dous camiños que baixaban, vixiaba a aldea. Palabras desarmadas de sesios que se perden en néboa de mil noites. Morto, de que naval quemar? Homes do Arán no perfil do principio, incluíndonos nunha definición de morte. Terra máis terra brava, brava, mas maina e cruel. Tiña luz de ouro galo e neve branca, camiñando no absorto azar das rúas. Ao despertar o día, conseguiu ver o seu lugar sagrado, ese eido onde un se refuxia para non ser devorado. A irmandade da rebeldía, a elevación da tenrura, a mensaxe apaisoada da túa vida. Déixate devorar e impide ceramente que te volva a habitar e te contaxe. Dinamo Steve Waskin aos 30 anos. A perfección era unha intuición frágil na que habitaba un virus definido en cada movimento interpretado polo discurso estético da pel. Estrofa rota, canción inacabada. Soir, la femme qui est derrière moi me regarde à travers du miroir que j'ai devant ma face. Un sistema que repite Lois Pereiro nalgún lado, Lois Pereiro, nalgún lado. Non creo que iso importe máis que o cuspe desta vida. Esta vida en sí un abismo dentro doutro abismo no que lemos. Coa cabeza aberta e as mans cheiñas de paxaros que veño nas coitelas do solpor onde o bo dos mascatos e os corvos anunciadores do trebón tecen a noite. Atroz exhibition. Deixa un bico no espello onde arde a miña sombra pola noite que poderezan xuntas a imaxe da tua ausencia. Pídenme que lles diga algo aos novos poetas galegos. Pedireilles que nunca empeñen a súa palabra. Os poetas han ser libres e estar máis alá de toda fidelidade proposta. O pasado apodrece baixo terra e o presente non flúe. É un río morto. Pero esta vez non haberá resurrección. Te contei que por fin tiña o seu libro de poesías e como había personalizado, facendo unha caricatura súa, escribindo uns versos de narcisismo na primeira páxina, aquelo da vea que me colle tan azul. Teño que enterrar xa a 1 metro da superficie a carga explosiva para que os meus esforzos por derrubar os piares ruinosos nos que se asentaba o edificio que vou reconstruir consigan todo o seu efecto. Esta enerxía xa non vai ter fin, non foi creada nin será destruída. Irá ocupando diferentes vidas, transformándose en emocións alleas. A súa voz soa animada e era como se a vida fose nese momento para ela un baile relaxante.
E finalmente dixo que pensaba en mí. Somente se intentaba conseguir deixar na terra algo de min que me sobrevivise. Sabendo que debería ter sabido impedirme a mí mesmo descubrir que só fun un interludio atroz entre dous muros de silencio.